con inestabilidade. Así tiñamos esta xornada meteorolóxica deste martes. Ceos con abondosa nubosidade, algunha raiola de sol polo medio, pero a tarde chegaban as precipitacións chubascos de carácter bastante treboento que se daban sobre todo no leste da provincia. E en canto a temperaturas, un descenso lixeiro sobre todo nas máximas. Ola, que tal? Boa noite. Van poder ver na imaxe do visible como pouco a pouco esa nubosidade iba aumentando, esas nubes iban volvendo máis densas a medida que avanzaba a tarde, como poden ver, esa nubosidade que traía esas precipitacións pola tarde, inestabilidade, aire frío en altura, que podemos ver como esas precipitacións, como decimos, iban chegando. Durante esas horas da madrugada e a primeiras horas da mañá, as chubias dabanse sobre todo no interior de Galicia e algúnas eran de certa intensidade. Despois remitían pola mañá para pola tarde, con esa inestabilidade, ese aire frío que teñamos nas capas alta da atmosfera, podemos ver como chegaban esos chaparróns que neses tons máis verdes podemos ver que eran bastante intensos Pois ben, vamos a ver un repaso a esas temperaturas, como decíamos un lixeiro, moi lixeiro descenso nas temperaturas máximas que teñamos nestas jornadas, e a máxima das principais cidades de Galicia cada baurense, con esos 21 grados de temperatura máxima, a Coruña chegaban tan sós 15 grados 14 de máxima que se acababan na cidade de Santiago de Lugo cada mas os 16 graus As mínimas, como poden ver poucas variacións, ou incluso algún lixeiro ascenso nas mesmas en Ourense mínima quedaban nos 8 graus de temperatura, pero na Coruña a mínima era 2 12 graus. En os registros da provincia de Ourense pois pues, tamén vemos algún lixeiro descenso nessas temperaturas máximas, aínda así, en Rivadavia a máxima chegaba esos 23 graus, Dazasete que teñamos en Celanova, Bande, Umaceda de máximas mínimas, como poden ver, algún lixeiro ascenso, si o Carballiño tiña unha mínima de 10 grados. En o resto da provincia pois pues, tamén vemos como esas mínimas tendían a subir e as máximas pois pues, chegaban, por exemplo, os 20 graus no Barco, pero en Sifo de Limia a máxima quedábase nos 17 ou en 15ºC. 15 graus de máxima. En Viana do Bolo as mínimas, como poden ver, valores bastante elevados, enda que en Sinzo de Limia tiña unha maña bastante fresca con esos 5 graus de temperatura. E imos ver se hai máis do modelo europeo para ver o que nos acardará que suceda na xornada do Mércores. Vemos como continua a inestabilidade, esa baixa unha baixa non moi profunda que se atopa situada na Península Ibérica e que irá percorrendo a de oeste al este. Por outro lado, entrada de aire frío, tal e como xes dixemos que iba a suceder nestas xornadas e que traerá inestabilidade no norte da península, así que en xeral agardamos unha xornada de ceos cobertos e precipitacións. Comenzamos pola provincia de Ourense, na que tenemos pola mañá, como decimos, a bondosa nubosidade ceos bastante cobertos, onde descartamos ver algunha rayola de sol eh, pola tarde, cando agardamos que se produzcan xos ceos, alternando con nubes e claros e chubascos. Precipitacións probables en calquera punto da provincia. En canto ventos van a ser de frouxos, de intensidade de frouxa e serán de componente noroeste. En canto as temperaturas Descenso de máximas e mínimas Continuamos con ese descenso que xes dicíamos Que se iba a producir durante esta semana Si en Ourense agarramos esa máxima Se aso de daza 6 graus Daza 6 en Rivadavia, 12 en Maceda Máxima de 13 en Sinto. Como ven, mañana notaremos un descenso importante Das máximas 14 no barco 11 en Castro Caldelas, 10 en Tribes O 12 tanso de máxima en Viana Descenso nas máximas e nas mínimas tamén O barco esperamos esa mínima de 5 graus 2 de mínima tanso En Castro Caldelas, 3 en Tribes Ives 4 en Viana a descenso como ben importante a mínima en Urense en Rivadavia quedará nos 7 graus o igual que en Celanova mínima de 5 en Sinzo e eh, de 4 graus que guardamos en Berín En Galicia en esta xornada, posteos con moita nubosidade, xa pola mañá, agarramos precipitacións no extremo norte da comunidade, aí donde se poden producir chubias, en xeral serían de xeito continuo, nubosidade, xeos cubertos en toda a comunidade. En canto vai avanzando a xornada, teremos esa entrada de aire máis frío, e polo tanto, esas precipitacións en forma de chubascos prácticamente probables en toda a comunidade, sempre máis despexado cando... cal canto máis, o suroeste da mesma. Os ventos serán frouxos de componente noroeste e as temperaturas tenden a baixar máximas e, e mínimas a no extremo noroeste da comunidade donde aí Prácticamente non terán grandes cambios, así agardamos unha máxima en Lugo de 14ºC, igual que na Coruña, daza 6 en Ferrol, igual que en Santiago, 15 Fisterra, daza 6 en Pontevedra, un poquinho máis elevada a temperatura en Vigo con esos daza 7 grados mínimas que tamén baixan, mínima de 6 grados en Lugo, 10 en Santiago, 11 en en Coruña, 10 en Fisterra e unha mínima de 9 tanto en Pontevedra como en Vigo e como decíamos, inestabilidade prácticamente en todo o territorio peninsular e tamén nas illas baleares, agardamos que esa baixa vaiase desprazando de oeste a este, que vai tendo precipitacións que poden ser bastante intensas, tamén debido a esa chegada de aire frío en área Cantábrica, en Pirineos Cataluña, e todo, todo tamén nesa área sureste da península ibérica, precipitacións intensas tamén que poden ser en baleares en o resto, pois esos ceos con nubes e claros de precipitacións, e que máis débiles Específicamente probables, como decimos, en todo o territorio. En Canarias, alternancia de nubes e claros, podemos ter alguna precipitación en xeral, máis ben débil o norte das illas que teñan maior releve. En xera, as temperaturas nesta xornada tenden a baixar nese extremo norte, nese terzo norte e tamén no terzo leste da península non tendo cambios pois no resto. Contamos unha noticia máis ben anecdótica e tamén que pode ser de relevancia e é que nos, nos últimos, no último mes de marzo houve dúas olas, dúas vagas de calor na, tanto na Antártida como no Polo Norte e é que prácticamente en mesmos días, en torno a mediados do mes de marzo, tivemos temperaturas, anomalías de temperaturas positivas no caso da Antártida, 40 grados por riba do que é habitual para esta época do ano e a razón desta suba de temperaturas nesta zona pues, foi a entrada dun río atmosférico que trouxe moitísima humidade e moitísimo aire cálido procedente do sur que fixo que, como decimos, se as temperaturas moitísimo. Pensemos que a temperatura que se registrou foi ainda de daza 7 graus baixo cero pero esa temperatura é moi elevada na Antártida, en concreto en varias zonas, registramos anomalías moi importantes. As anomalías tamén moi importantes que se rexistraron no polo norte tamén, de elevación da temperatura de grados sobre 0 nalgúns puntos e isto a causa foi diferente, a unha baixa en Groenlandia que levou moito aire cálido do sur e que polo tanto esa borrasca pos pues, levou moitos ventos moi cálidos a esa zona, provocando que elevar a temperatura sobre 0 por de deseo de toda esa zona que temos de, de xeo nesa zona e provoca pois, as consecuencias dese deseo. verémolas máis adiante, probablemente porque tamén, cando provocamos o deseo, liberanse grandes cantidades de metano. Habrá que estar atentos, por tanto, a que vaya sucedendo a metraloxía relacionada con estas subas de temperatura no Ártico. En todo caso, nos veremos mañá aquí no Tempo. Graciñas, pola súa atención.